Que é o efecto invernadoiro? A Terra é un lugar cómodo para os seres vivos. Ten a temperatura adecuada para que medren as plantas e os animais, incluindo os humanos. Por que a Terra é tan especial? Ben, unha das razóns é o efecto invernadoiro. Un invernadoiro é un edificio con paredes e teito de vidro. O vidro transparente permite que a luz do sol brille no invernadoiro ao mesmo tempo que atrapa a calor do sol no seu interior. Así é como un invernadoiro mantén o ambiente cálido para as plantas incluso pola noite e en inverno. O efecto invernadoiro conserva a calor da Terra prácticamente do mesmo xeito. A Terra non está rodeada de vidro, pero está abrigada con capas de gases chamadas atmosfera. Durante o día, o Sol brilla a través da atmosfera, quentando a superficie da Terra. Despois do solpor, a superficie da Terra arrefríase. Isto libera calor de volta ao aire, pero parte desta calor queda atrapada polos gases da atmosfera. Estes gases que atrapan a calor denomínanse gases de efecto invernadoiro. O dióxido de carbono, o vapor de auga e o metano son exemplos de gases de efecto invernadoiro. A Terra precisa un equilibrio destes gases de efecto invernadoiro para manter a temperatura adecuada para os seres vivos. Pero algunha das actividades humanas está cambiando o efecto invernadoiro natural da Terra. Por exemplo, queimar combustibles fósiles como o carbón e o petróleo liberan máis dióxido de carbono á nosa atmosfera. Estes gases de efecto invernadoiro adicionais poden facer que a atmosfera atrape máis e máis calor, o que fai da Terra un planeta máis cálido. Os satélites da NASA miden constantemente os gases na nosa atmosfera desde o espazo. Observáronse aumentos na cantidade de dióxido de carbono e outros gases de efecto invernadoiro. A información dos satélites da NASA pode axudar aos científicos a determinar de onde proveñen os gases de efecto invernadoiro e como rematan na nosa atmosfera. Esta información axudarános a comprender mellor o impacto que teñen os gases de efecto invernadoiro no noso clima. E axúdanos a comprender mellor este invernadoiro tan especial ao que chamamos fogar.